A comezos deste curso comentáronme que tiña que facer un vídeo sobre a VPN e a intranet da Xunta de Galicia, e cando me dixeron, a verdade é que me quedei con cara de non sei nin de que me estás falando. Entón, para que non vos pase como a min, resúmovos rapidamente en que consiste isto da VPN e da intranet. Resulta que se non o sabedes, desde os vosos ordenadores dos centros de ensino podedes acceder á intranet da Xunta directamente, accedendo a intranet.xunta.gal, que ven sendo unha rede interna á que podemos acceder os funcionarios públicos, pero o mellor é que desde a nosa casa tamén podemos acceder a esta rede interna a través dunha VPN, que ven sendo o acceso remoto que nos permitirá conectarnos á intranet da Xunta desde a casa. Neste vídeo, o que ides ver é como alguén que veño sendo eu, que non sabía nin que existía a intranet da Xunta nin o que era unha VPN, consigue conectarse á intranet da Xunta a través dunha VPN a través do seu ordenador persoal e cómodamente desde a casa. Por último, xa vos adianto, aínda que non ides poder velo neste vídeo, que a intranet ofrece unha serie de ferramentas que seguramente non coñecedes, así que se queredes que faga outro vídeo sobre estas ferramentas, facedemos saber nos comentarios. Así que nada, agora imos entón coa aventura da VPN e da intranet. O primeiro que fixen cando cheguei á casa foi buscar en Google VPN Xunta, e xa vedes que a primeira ligazón que aparece é a que parece que debemos seguir. Ao abrir a ligazón, o que atopei foi información sobre como solicitar o acceso a esta rede interna da Xunta. Despois de darlle unha lectura rápida a esta web, parecía doado entrar no portal Axúdote e facer unha solicitude de alta na rede interna da Xunta, seguindo os pasos que vedes na pantalla. Entón nada, entrei en Axúdote, que non deixa de soarme francamente mal, Axúdote, e como teño certificado no PC, pois pulsei en acceder con certificado, pero, como non podía ser de outra maneira, pois non ia ser tan sinxeliño. Despois desta mensaxe de erro, entendín que o meu CAU de referencia debería ser a UAC. Entón o seguinte paso foi enviar este correo que vedes á unidade de atención a centros, explicando o problema co que me atopara, que se resume en que non tiña un usuario que me permitise acceder á VPN. Poucos días despois, recibín unha chamada da UAC na que me explicaron que a solicitude de VPN, no caso dos funcionarios docentes, non se fai a través do portal Axúdete, senón que tiña que cubrir un formulario e enviálo á unidade de atención a centros. E como vedes, poucos días despois, recibín o formulario por parte da UAC, que é este que estades vendo. O formulario é sinxelo de cubrir. No meu caso, os datos do responsable da solicitude foron os da dirección do meu centro de traballo, despois incluín os meus datos persoais e, por último, os datos do tipo de uso que ia facer da VPN, que no meu caso foron a data de inicio, desde cando quería usar a VPN, perfil básico e solicitei acceso á intranet e ás aplicacións máis utilizadas. Por último, a solicitude debe ser asinada pola persoa responsable. Poucos días despois de enviar o formulario á UAC, recibín esta mensaxe de correo electrónico confirmando a miña alta no sistema de conexión remota á rede corporativa da Xunta, polo que por fin ia poder conectarme á intranet desde a miña casa. Antes de explicarvos como conectarse, tede en conta que debedes ter no voso ordenador instalado un certificado digital, ademais de, lóxicamente, acceso a internet e tamén un antivirus. Con todo isto, estamos listos para conectarnos. Para iso, o que fixen foi acceder ao enderezo web que estades vendo agora mesmo nas vosas pantallas, vpnxg.xunta.gal. E isto será o que vos atopedes cando entredes a esta ligazón. Esta mensaxe de que se require control de ActiveX, no meu caso, pois vou ignorar, porque xa vexo a páxina perfectamente. Así que simplemente vou facer clic en comezar para que se inicie a inspección do punto de conexión. É dicir, vaise verificar a miña computadora, e para iso, como vedes, é preciso descargar unha aplicación, así que imos aló. O que se nos descargou é unha aplicación chamada F5 que debemos instalar no noso dispositivo. Unha vez instalada, facemos clic aquí e vemos que xa se nos abre unha ventá para executar a aplicación que acabamos de instalar. Así que pulsamos en abrir F5 e agora incluímos o enderezo da VPN na nosa lista de sitios de confianza pulsando esta primeira opción. Unha vez feito isto, despois dun momento nos que a aplicación recolle información do noso dispositivo, chegaremos a este punto, no que todo parece indicar que debemos incluir o noso usuario dos aplicativos da Consellería e a súa contrasinal, mas se introducides iso, idesvos a topar co erro que vedes en pantalla. Non existimos. Así que o que debemos poñer aquí en usuario non é isto, senón o noso DNI e ao pulsar en iniciar sesión e neste botón azul pedirános a aplicación que nos identifiquemos co noso certificado digital. Como vedes, envíannos un correo electrónico cun código que debemos introducir aquí.
E unha vez introducido, pulsades en iniciar sesión, aceptades este aviso e pulsades aquí en continuar. E por fin, chegamos ao escritorio que nos dará acceso á intranet da Xunta desde a nosa casa e a todas as súas aplicacións. Para iso, debemos primeiro conectarnos á rede picando aquí, e despois a continuación aquí en comezar. Aquí de novo pídenos descargar e executar a aplicación F5, e unha vez executada, debemos esperar uns segundos e pulsar aquí. Volvemos pulsar en comezar e agora xa se abrirá F5, polo que aceptamos abrilo e despois dun segundo xa estaremos conectados á rede e poderemos por fin acceder á intranet pulsando aquí. E aquí estou por fin na intranet da Xunta, desde a miña casa e sen necesidade de estar nun PC do meu centro de ensino para poder acceder a ela. Pode que esteades pensando que vaia coñazo ter que facer todo isto para conectarse desde a casa á intranet cando no centro de ensino simplemente teño que poñerme nun PC, abrir o navegador e entrar en intranet.xunta.gal. O certo é que cada vez que encendades o voso PC na casa ides ter que conectarvos de algún xeito á rede da Xunta, así que é inevitable ter que dar algún paso máis que os que damos no PC no centro. Pero aquí vos vai un truco. Volvemos ao escritorio que nos permite conectarnos á rede da Xunta e descargamos este cliente e instalámoslo no noso PC. Agora que o instalamos, podemos ir directamente ao enderezo intranet.xunta.gal e se acabades de encender o PC como a min, o lóxico é que vos dea este erro. Mais se pulsades aquí debaixo, ides ver este circuliño que non é máis que o cliente que acabamos de descargar. Pulsamos nel en conectar. Iniciades sesión co voso DNI, introducides o código que vos envían ao correo electrónico e aceptades todos estes avisos, actualizades a web e listo, xa estamos de novo na intranet. Efectivamente, cuns cantos pasiños máis que se estivésemos no centro de ensino, pero lembrade que estou facendo isto desde a miña casa. E é que aí vos digo máis. É posible incluso acceder directamente desde a casa ao voso ordenador no centro de ensino a través dunha conexión por escritorio remoto. Certo é que isto só se pode facer no caso de que teñades no centro un equipo persoal. Non é o meu caso, polo tanto, non podo explicarvos como se faría esta conexión a un ordenador remoto. Así que, se vos interesa moito, dádelle moito a me gusta este vídeo, compartídeo e a ver se a Consellería ten a ben dotarme a min dun equipo persoal, aínda que vos adianto xa que o máis probable é que non. E ben, espero que con este vídeo aprenderades como a min algo novo e se vos interesa o tema da intranet, da VPN e queredes, como dixen ao principio, coñecer as múltiples e útiles ferramentas que están ao voso dispor na intranet, deixádemo nos comentarios do vídeo e volverei por aquí con un vídeo sobre as ferramentas dispoñibles na intranet. Queda só despedirme, así que un saúdo e vémonos no seguinte vídeo.